problemas é unha grapa. Problemas do primeiro mundo, está ben. Bueno, moi bo día, grazas pola vosa espera, porque sei que estábamos convocados un pouquiño antes, pero hoxe é un día complicado, como podes imaginar. Ben, como vicevoceira do Grupo Parlamentario Popular, voulle dar traslado das propostas de resolución que o Grupo Popular ven de registrar no marco do debate de política xeral. Pero antes gustaríame facer unha pequena valoración de que pudemos ver onte na xornada do debate. Como xa preveíamos, presentáronsenos dous modelos de Galicia, dous modelos non só diferentes, senón totalmente opostos. A Galicia do sí, do presidente Rueda, e a Galicia do permanente non dos grupos da oposición. Onte escoitábamos esa Galicia do sí na voz dun presidente que sabe o que fai e sabe do que fala, arroupado por un goberno que cumple. Os datos témolos aí. 2 anos de legislatura e máis do 85% do comprometido está feito ou en marcha. 2 orzamentos, nos dous preto do 100% executado. Un presidente que está enfocado nas necesidades reais das galegas e dos galegos. Máis facilidades de acceso á vivenda, elevar o teito máximo de renda ata 4 veces o indicador do IPREM e reserva do 30% da vivenda pública e protexida para as persoas entre 36 e 45 anos, que ata agora eran dos que máis dificultades tiñan para acceder a unha vivenda. Máis medidas fiscais, bonificación do 100% do imposto de actos xurídicos documentados para as vivendas protegidas, máis coidados, ata 10.000 galegos máis recibirán o bono coidado, máis compromiso co rural, préstamos de axuda aos concellos de menos de 20.000 habitantes, máis atención sanitaria de calidade, unha proposta de reforma integral da atención primaria que aposta en marcha dunha dirección xeral, un presidente centrado no presente, pero coa allada aposta tamén no futuro, e de aí as medidas para seguir enraizando a vida no rural, para seguir fortalecendo os nosos sectores productivos, para seguir vertebrando máis e mellor o territorio e seguir poñendo a Galicia no foco do mundo con iniciativas que contribuirán á promoción internacional do ano Xacobeo. E frente a un presidente, a unhas propostas e a un proxecto para Galicia está o modelo do non do BNG e o do non hai modelo do PSDG. Unha oposición absolutamente afastada da realidade de Galicia e das necesidades dos galegos. Unha oposición instalada no boicot permanente a Galicia. E para seguir contribuindo a esa Galicia do sí, vimos de registrar, como lles decía, un total de 40 propostas. Propostas para consolidar aínda máis esa senda de progreso e propostas para incidir na mellora da vida dos galegos. Propostas centradas na economía e nos nosos sectores productivos. Así demandamos a aplicación urxente do réxime especial de franquía do IBE para as pequenas empresas e as persoas traballadoras autónomas. A actualización do paquete lácteo, o establecemento dun sistema de cálculo dos custos de produción e a posta en marcha dunha prórroga automática dos contratos, en ausencia de acordo para evitar o desperdicio do leite. E novos apoios aos concellos máis pequenos. Como lles decía, unha nova liña de préstamos para facilitar o acceso dos municipios de menos de 20.000 habitantes aos programas europeos de desenvolvemento local. Propostas tamén dirixidas a unha mellor vertebración do territorio. Queremos reverter o estado actual do servizo ferroviario, que se recuperen as frecuencias que se teñen suprimido dende a pandemia. Queremos un plan director completo e realista do corredor atlántico. Queremos que se lle dea impulso ao AVE entre Vigo e o Porto, que se desbloquee o convenio con Adif para a estación intermodal de Ferrol, que se renove e electrifique Ferrol-Ribadeo ca gratuidade dos servizos como en Asturias e Cantabria,
Reclamamos unha vez máis o rescate da concesión da AP9 e a súa transferencia íntegra a Galicia. Reclamamos un maior compromiso coa planificación, execución e financiamento das infraestructuras viarias de titularidade estatal, acelerar a execución das principais autovías pendentes, a A54 entre Santiago e Lugo, a A56 entre Lugo e Ourense, a A76 entre Ourense e Ponferrada. Tamén impulsar as actuacións pendentes nos accesos e infraestructuras viarias das principais cidades galegas. Os accesos a Coruña, a humanización da entrada da AP9 en Vigo, a extensión do orbital de Santiago, o que é a circunvalación norte, a variante norte de Ourense, Eiravedras-Quintela e o nó de bombeiros en Pontevedra. Propostas tamén para seguir avanzando nun maior autogoberno. Reclamamos a xestión das competencias dos aeródromos non considerados de interese xeral e a xestión en materia de autorizacións iniciais de traballo a estranxeiros. Propostas tamén no eido da educación e da cultura, o reforzo da autoridade do profesorado mediante o impulso de medidas no marco da Oficina de Apoio ao Profesorado ou o proxecto de Lei de Educación Digital para afondar no uso responsable das tecnoloxías nas aulas, para que Galicia sexa a primeira comunidade en regular os usos da intelixencia artificial no ámbito educativo. E tamén o novo Pacto pola Lingua. Igualmente, presentamos propostas centradas na mellora do benestar, dos servizos públicos e da calidade de vida das galegas e dos galegos, como xa dixen ao comenzo desta rolda de prensa. Unha mellor atención e máis coidados para os nosos maiores, con esa ampliación do bono coidado e tamén co desenvolvemento dunha rede pública de atención residencial, avanzando na construción das 24 novas residencias anunciadas para garantir esa resposta especializada, próxima e adaptada ás necesidades das persoas maiores. Tamén unha sanidade adecuada ao cambio demográfico que está a vivir Galicia e adaptada ás necesidades da poboación, coa reforma integral da atención primaria. E como? Pois liberando aos profesionais sanitarios de cargas burocráticas, implantando un novo modelo de xestión das axendas máis flexible e adaptado á realidade de cada centro e tamén a creación dunha Dirección Xeral de Atención Primaria específica para o Servizo Galego de Saúde. Non por ser neste momento unha das cuestións máis importantes e que máis lle preocupan aos galegos, senón porque tamén é un compromiso firme desta legislatura unha política de vivenda máis ambiciosa. Máis obra pública en marcha, un reforzo das axudas á rehabilitación, unha reducción da carga fiscal e da burocracia e a posta en valor de todos eses espazos desaproveitados, edificios inacabados ou locais comerciais baleiros. En definitiva, son 40 medidas por e para as familias galegas. Eu creo que este debate do Estado a autonomía merece un titular que é que a clase media é o motor do país e, por tanto, é o protagonista das nosas solucións. Porque, ademais das medidas para as persoas máis vulnerables, para o sector primario, así como para garantir, como lles decía, si cabe aínda máis, os servizos públicos esenciais de sanidade, educación e política social, en este DEA o Partido Popular poñemos no centro a clase media, abordando de maneira directa as súas preocupacións reais e cotiás. Presentamos propostas concretas para mellorar a súa calidade de vida, dende o alivio fiscal ata o acceso á vivenda e a protección ao emprego e o fomento tamén de medidas que favorezcan o emprego de calidade. O noso obxectivo é claro, apoiar a quen sostén o país co seu esforzo diario, garantindo máis oportunidades, estabilidade e benestar para a maioría social. Ben, por a miña banda máis nada, quedo a súa disposición por se queren facer algunha pregunta. Ben, non?
Ben, eu creo que o Bloque Nacionalista Galego debería deixar a un lado o eslogan e a ideoloxía e pisar máis o territorio e falar máis cos galegos e cas galegas e ver as súas preocupacións. Xa que a señora Pontón está en modo visitar empresas, estaría ben que falara cos empresarios e non só se sacara unha foto, que falara cos autónomos, que falara cos traballadores e lle preguntara cales son as súas verdadeiras preocupacións. Por suposto que nos respetamos a todos os traballadores que teñen unha baixa laboral por enfermidade. Todos temos dereito a elo e, ademais, unha obriga social pois atender as persoas que teñen problemas de saúde. Pero o que é certo é que neste momento Galicia é unha das comunidades que lidera ese porcentaxe de baixas. E, por tanto, o que se está propoñendo é un plan de choque, por suposto, falado, que se falará cos sindicatos e con quen corresponda, por suposto que non co Bloque Nacionalista do non, pero sí con quen quere mirar cara ao futuro de Galicia e quere mirar cara a resolver os problemas reais da cidadanía. En ese contexto, pois ese plan de choque vai con unhas solucións, pois tanto de reforzo e axuda aos médicos de atención primaria, como a través das mutuas e tamén a través do Servizo Público de Saúde. Eu lamento profundamente que o Bloque Nacionalista Galego pois cada vez este máis afastado dos problemas reais dos galegos e das galegas. Pero, bueno, ese é un problema que ten que resolver o Bloque consigo mesmo, non? Gracias.